Bueno. Estaba eu disposta a facer unhas cousas da casa que teño que facer, pero fixen un café, abrín as redes acaban con nós, e lín unha entrevista do meu bo amigo, estou falando con retranca, Román, conselleiro de Educación. Un dos temas que a min máis me interesan na sociedade é a escola, porque é onde se coce todo. E cousas nesta nova lei de digitalización e tal que di o noso Román que son biopolítica e psicopolítica. Bueno, pousado o teléfono e escoitade, se vos interesa este tema, senón, pois, scroll é outra cousa, claro. Unha das cousas que di sobre o móvil na aula é vamos a plantear un protocolo para dar seguridade ao profesorado. Ollo, porque todo se plantexa atendendo as queixas do profesorado. Seguridade ao profesorado cando un alumno, por picaresca, intente meter un móvil en el aula. Este protocolo recogerá unos pasos moi concretos, moi específicos, para reforzar unha medida que ha sido moi positiva. Será unha hoja de ruta que dará seguridade jurídica para que se pueda proceder a la retirada destos móviles. Buah! Seguridade xurídica. Volvemos a unha cousa que eu xa falei, é a autoridade pública do Estado español, é o que é o profesorado. En realidade, xa teñen protección xurídica no exercicio da súa profesión, que máis que a profesión é autoridade estatal. Pero ademais agora van crear un protocolo, vámolo traducir así ao meu idioma, para que o profesorado poida confiscar un obxecto persoal dun menor sin que quede estas fendas onde era como a ver, sabes? Aínda que ti te deas conta que tiña o móvil na mochila, non podes meterlle a man na mochila á criatura, pero agora isto ímolo solucionar cun protocolo. E isto é unha cousa que se ve moito na actualidade, e que anotei unhas cousas porque é que de verdade, que é non actuar por se fixo algo malo, actuar porque pode facelo, é gobernar sobre a posibilidade do que se pode facer, dun feito que aínda non é feito, pero podería selo. O móvil non é malo en sí, é o uso que poidas facer del. Pero aquí vanse anticipar e o profesorado, pola súa seguridade, que diste a seguridade, que? Sí, pola súa seguridade, vamos protexer ao profesorado dándolle unha forma de confiscar a propiedade do menor, logo da familia. Ollo, porque todo o que fai o profesorado traspasa a sociedade. E ímolos protexer. Da igual xa o que te dixas, confiscou, pero espera, que hai un protocolo. É brutal. Brutal. E isto sustitúe o criterio da profesora, do profesor, mestra, mestre. Cambiamos o criterio persoal por algo, un protocolo, un procedimento. Buah! Que máis dixo Román? Vale. Es moi importante que haya un clima de respeto en las comunicaciones digitales entre familias e profesorado. Nos han llegado protestas de familias porque, en ocasiones, algún profesor
manda tarea a una hora inadecuada. Por ejemplo, a las 10 de la noche. E viceversa. O profesorado tamén se queixa de que as familias, ao mellor, responden algo ás 10 da noite. Unha hora inadecuada. Inadecuada para quen? Ao mellor, eu ás 10 ou ás 11 ou ás 12 da noite é a hora que teño para me sentar e mirar que me chegou no avalar ou o que sexa. E respondelo. Precisamente as comunicacións digitais permiten deixalo aí e que a outra persoa, porque claro, Román, a min se me ven unha familia e meditario, pero que non o mires. Non o mires. É o mesmo co profesorado. Porque aquí hai que isto sí que o dá a comunicación digital é xulgar se o profesor está corrixindo exames. A mí que me dá as 3 da mañá, que ao mellor é a súa hora. Ao mellor é destes que traballan á tarde, chega, cea, das unha ducha e corrixe ata as 5 da mañá e dorme hasta a 1 da tarde. A min que me importa? Vou á consellería, que este señor non dorme. A min que me importa? E viceversa, di el. O profesorado tamén monta o seu... Home, claro, é que a 1 da mañá me contestou, que sei, é que ao mellor traballa nunha quenda de noite para comer de madrugada e mira as cousas do avalar e dicir, no, pero vamos controlar as vidas. Biopolítica pura e dura. É todo polo voso ben. Protexer ao profesorado, a intimidade das familias, bueno, cousa loca, vale. Daquela, que vai facer a consellería? Vai fixar horarios aplicados ás comunicacións móviles para respetar o dereito da comunidade educativa a estar desconectada. E farás unha instrucción con estes horarios. A consellería vaille dicir, Dios mío, ao profesorado, que xa me parece un pouco grave, porque se o fan desde a súa casa, sabes, home, se quere que lle abran o colexo a 1 da mañá, pois non. Pero, ollo, a todas as familias, comunidade educativa, a todas as familias, vainos, a min xa non, que eu xa me pilla todo isto así, coa xente moza, vainos dar instruccións de cando nos podemos comunicar. É isto. É bastante interesante. E di algo que é brutal. Tiene que haber unos canales oficiales para que la comunicación entre las familias y el profesorado tiene que estar ordenados esos flujos de información y haber una trazabilidad, porque los canales que hay ahora son muchos, WhatsApp, redes sociais, etc. A consellería quere que haxa trazabilidade das comunicacións entre o profesorado e as familias. Trazabilidade é que todas as comunicacións entre o profesorado e as familias poidan integrarse dentro de todo isto que xa é un protocolo, xa non parece que non hai espontaneidade, non? Nesa comunicación, que sexa integrable e que sexa auditable. É isto, porque a trazabilidade está pensada para poder auditar. É unha palabra que ven eu, por exemplo, nas cociñas, hai a trazabilidade desde que a ti che poño o prato ata a cociña. E dai hai unha trazabilidade que imos chegar ata a vaca que pariu a costeleta que comeches. Ben dai. Trazabilidade das comunicacións. Vale? Que pasa cando hai trazabilidade? Pasa algo moi Foucaultiano. Non nos comunicamos igual. Sabemos que hai vixianza. E hai
nace o autocontrol, a autocensura, a automoderación e a evitación de certos temas. A nós, a vos, a quen este aí, profesorado, familias, non se lles vai prohibir falar de certos temas, nin falar en certos termos. Non se vai censurar, nin crear normas de control. As persoas van o faceren por si. Van o facer sen que ninguén lles diga de que teñen que falar, como teñen que falar, bueno, si o que se lles vai decir é a que hora poden falar, que isto a min xa me parece a rehostia. En fin, tremendo tema, non sei se teño algo máis, teño por aquí, pero non pensei moito niso, cando falan da intelixencia artificial, non? Vai haber un sistema de sancións, sí, sobre o uso da intelixencia artificial, e fala de que plantexan un marco para darlle seriedade, para que non sexa algo abstracto ou etéreo. E onde din abstracto ou etéreo, para min, val para todo isto, queren dicir que non sexa espontáneo. Que pasa agora ese marco escolar? Cada vez máis vaise perdendo a espontaneidade, a relación, por exemplo, onde o profesorado pode atender ao seu criterio propio, cando, por exemplo, se fala de liberdade de cátedra. Temos liberdade de cátedra, agora somos autoridade do Estado español, a liberdade de cátedra quedou un pouco tocada, porque a liberdade de cátedra na Constitución xa di que non pode ser incompatible con outras cousas, é dicir, se ti és autoridade, hai incompatibilidades, vale? E agora imos un paso máis aló, nesa protección que ademais a pide o profesorado, sí, non é xa se hai liberdade de cátedra ou non, é que non hai liberdade de criterio, non hai a capacidade de usar o teu criterio. A min non me importa que teñan o móvil na mochila, porque eu, máis aló de se son autoridade ou non, eu sei conducir a aula, eu teño unha autoridade, porque son para o meu alumnado, porque eu construo unha relación con base humana, eu para eles son un referente pedagóxico, e iso xa me dá unha autoridade que non a preciso sobre do papel, non me importa que teñan un móvil, porque atendo ao meu criterio, confío en que non o van usar, e confío en que se usen, eu vou xestionar iso baixo o meu criterio. Pero ven a política e dille, quero dicir isto, non, mi ciela, a nós o teu criterio non nos val. Necesitamos un procedimento administrativo, necesitamos que todo isto sexa integrable, logo auditable. E isto non é bo nin para o profesorado, nin para as familias, pero, sobre todo, crea un ambiente escolar onde as persoas menores que se están formando acostúmanse a ese control, a esa corrección, a esa vixianza preventiva, onde agora cabe todo isto de que educamos no pensamento crítico, sí, na diversidade, onde queda todo iso?
cando todo ten que ser integrable, trazable, auditable. Pois, según eu, non queda en ningún sitio. Pareceme moi serio, eu falo así porque me parece superinteresante de analizar, pero pareceme moi serio e pareceme outra vez que estamos biopolítica e psicopolítica a tope e pareceme, a min, desde fora, máis como a nai que viviu, fun parte da comunidade educativa, incluso participei da AMPA, cheguei a ser a presidenta de todo isto, pareceme que a comunidade educativa necesita non facer manifestacións concretas e auditables, senón reclamar a súa soberanía, o seu criterio, o que queda de liberdade de cátedra. Porque onde está a liberdade de cátedra cando non nin sequera podes usar o teu criterio persoal? Non sei, é curioso. Non sei, solteino así ao chou, non o madurei moito, pero se quero maduro noutro momento, bueno, e falo disto, pensemos, esta sociedade non é que vai á merda, está na merda, e asumimos isto todo como positivo. As persoas asumen que todo isto é positivo. Ese control, todo é protocolo, todo é, non sei, as vidas administradas polo poder, cada un na súa medida. E a escola é un sitio onde se administran as vidas ou se lles permite ser, sí, e formarse, errar, levar o móvil e facer un mal uso, e que isto teña unha consecuencia persoal, que non ten que ter un protocolo, que non fai falta que sexa trazable. E dentro de 2 anos alguén mira atrás e diga, unha vez sacou o móvil na aula, Dios mío. Enténdese? Dios mío, brutal.